O Mesillón triunfou este fin de semana en Rianxo coa celebración da festa do Mesillón onde se distribuíron 3.500 racións de produto elaborado en sete receitas diferentes. Este fin de semana desenvolveuse en Rianxo a novena festa do Mesillón organizada pola Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mesillón de Rianxo e o Club de Remo da Vila coa colaboración do Concello. A cita gastronómica trae hasta esta vila do Barbanza milleiros de persoas que queren degustar o mesillón de rianxo con denominación de orixe protesida en mesillón de Galicia. A festa do mesillón contou coa presenza da conselleira do Mar Rosa Quintana, a deputada provincial Ánsela Franco, o alcalde de Rianxo Adolfo Muiños, entre outras autoridades. Rosa Quintana destacou en Rianxo a calidade da produción de mesillón en Galicia, que no 2017 acadou a cifra máis alta de descargas e facturación da última década, con 267.000 toneladas desembarcadas en Lonsa por valor de arredor de 122 millóns de euros. Unhas cifras que supoñen un aumento do 11%, tanto en cantidade de descargada como en valor económico con respeto ás do 2016. Ademais, lembrou que esta especie supón máis do 95% da produción total de acuicultura da comunidade autónoma galega. Sinalou neste sentido a conselleira o valor e arraigo e potencial do sector bateiro no Barbanza. Durante a tarde os máis novos contaron con hinchables para o seu desfrute, mentre os gaiteiros animaron a xornada.